irregularidades en varios cursos de ACESAM, que é unha das grandes beneficiarias das subvencións das xuntas en materia social e que percibiu 10 millóns de axudas do goberno galego dende 2009. Nos dous expedientes de contas mirou e quedou constancia do uso ilícito da filial GESAM para subcontratar os cursos e tamén para realizar o control de calidade que debería de ter sido feito por unha compañía externa non vinculada. GESAM tiña como administrador único a Manuel Rodríguez Sedano, o director xerente de FESAM. Curiosamente, GESAM tamén recibiu cursos subvencionados pola Consellería de Traballo e polo menos un deles contas tamén atopou irregularidades. Por que recibe todas estas axudas públicas a FESAM? A resposta está na súa relación co Partido Popular. Jaime Rodríguez Arana Muñoz foi o seu primeiro presidente. Trátase dun exdiputado do Partido Popular, exdirector da revista Regap, subsecretario do Ministerio para as Administracións Públicas, director xeral do INAP, e incluso o xornal público chegou a cualificalo como a guía espiritual do ministro do Interior, porque Rodríguez Arana dirixía o grupo de meditación e orientación de Jorge Fernández no Opus Dei. O actual presidente, Ángel Salpedro, é o primeiro presidente Rodríguez Arana, son coautores do libro O Galeguismo, editado pola Xunta e por Foesga. As últimas contas que presentou a FESAM coinciden co ano no que se destapou a rede de corrupción da Cetanet no ano 2013, coa que FESAM se repartía os contratos que adxudicaba a Consellería de Traballo, levándose a FESAM máis de 400.000 euros. O propio Consello de Contas detectou as mesmas irregularidades en FESAM que as que se detectaron en a Cetanet. O que era secretario da entidade, Manuel Rodríguez Sedano, constituiu o ano seguinte da posta en funcionamento da FESAM a sociedade mercantil GESAM, que en 2012 convertiuse co nome de Verse Asesores. O ano seguinte de crearse GESAM, Manuel Rodríguez Sedano pon en funcionamento tamén a consultora CES, con un obxecto similar a GESAM e FESAM. CES tivo ata 9 sedes sociales, algunhas delas que coincidían coas de GESAM ou máis atención, entidade creada tamén por Rodríguez Sedano no ano 2005. Un dos operadores en CES e en GESAM Versa, Santiago Davila, puso en 2009 en marcha a empresa Davila Pérez, Santiago, que logo cambiou o nome por Hércules Proxectos e Estudos, que optou a varios contratos da Xunta en competencia con CES. A Xunta otorgou ao menos 4 contratos a CES por valor de 234.000 euros. 3 deles eran da Consellería de Traballo entre 2011 e 2012 e un da Secretaría de Igualdade. Os 4 contratos foron negociados sin publicidade. En 2 contratos a Xunta invitou a Hércules e a CES e la adxudicataria resultou ser CES. En outra liquidación, Traballo invitou as 3 mesmas empresas e volveu a ganar CES. É dicir, nos topamos con un entramado de empresas co mismo obxecto social, cos mismos socios, os mismos directores que van montando empresas que compiten entre elas para obter as subvencións da Xunta de Galiza, sin que se aclare en ningún momento nin a por que a Xunta non saca estes contratos sin publicidade, por que ellos ofrece as 3 mesmas empresas que coinciden cos mesmos titulares na súa Constitución, que teñen relación entre eles, que teñen relación directa con Partido Popular, as 3 que comparten sedes, e quedan moitas preguntas sin responder, ademais de ter que aclarar todas as irregularidades detectadas polo Consello de Contas e que van desde a inexistencia de parte de existencias, a falta de realización dos contratos comprometidos ou que se considere a presidenta da Fundación como personal de apoio dos cursos.
Foi contratada FESAM para realizar actuacións que afectaban, por exemplo, a custodia de expedientes, a tramitación de acreditacións profesionais e incluso tuvo algunha axuda para fomento do baile tradicional, é dicir, que tiña axudas para obxectos que non tiñan nada que ver coa FESAM e que, polo tanto, noso entender, merece unha comisión de investigación que aclare tanto o otorgamento destas subvencións como a chamada a concurrencia sin publicidade das tres empresas que forman parte do mismo grupo e comparten ademais directivos. Por la mia parte, nada máis, moitas gracias. Gracias, señora Martínez. Grupo Parlamentario Alternativa Galega de Esquerda, señor Sánchez.